andar de novo maio, xa ven pola ramallosa, nunca levo tantas flores, mira que cousa fermosa. A historia máis destacada de tantas hai que contar, é isto do coronavirus que nos deixa para falar. Coa movida do turismo e a economía mundial, o mal bicho andou viaxando ata a epidemia global. Confinada toda a xente nesta longa cuarentena, moitos morreron do virus, outros sufriron de pena. Anda cheo maio, coroado de flores, aí veñen os ramallos con gaitas e tambores. A clase traballadora demos unha gran lección, a sanidade por diante, a nosa gran salvación. Que aqueles que recortaron levanten a voz agora, é unha broma de mal gusto, é para botalos fora. Os da dereita española compórtanse como lobos e tratan os cidadáns como se fosemos bolos. E os patrióticos borbóns cos seus cartos no estranxeiro queren falar o país pro sen soltar o diñeiro. Anda cheo maio cos seus pés no río, e veñen os ramallos, vai se montar o lío. Nos 17 de maio as flores farán galego, e o día grande das letras, auga fresca polo rego. A don Ricardo Carballo adicaselle este día, o maio tamén o fai con galas de romaría. Foi o Carballo calero, galeguista e combatente, e sufriu a represión de Franco como outra xente. Adicouse don Ricardo a estudar ben o galego, esta lingua milenaria a que lle temos apego. Anda cheo maio cun niño de pegas, aí veñen os ramallos xunto ás letras galegas. Esta lingua velarde do que o galego é unha pola, e que alén niño se estende e chega ao Brasil e Angola. Un galego sen barreiras, un galego en sintonía, sen illamento e sen muros, aberto a lusofonía. Ímonos xa despedindo do cemente caseriño, non é do